O berberecho salvou a campaña marisqueira de Rianxo, así afirmou o patrón maior local, que destacou os bos prezos alcanzados en lonxa. O marisqueo rematou nas concesións da confraría de Rianxo cun balance máis positivo que negativo. Logo de ter que deter a extracción polos baixos prezos obtidos nas poxas, a campaña cambiou o rumbo rematando con bos datos. A nivel de vender ben, no aspecto de que tuvemos berberecho, foi que nos afogou a campaña un pouco, porque tanto a meixa babosa como a japónica non tuvemos moi pouquiña, pero bueno, os barcos que estaban así hasta ao final traballando, fexían un sueldo un pouco digno para levar para a casa, pero bueno, non estuvo, a nivel de facturación non estuvo mal. Non só houbo marisco na lonxa rianxeira, senón que a xouba tamén fixo a súa aparición. O que é xouba si traballamos este ano, a verdad que este ano si houve algunha xouba e ainda a día de hoxe están collendo así algún medianillo, pero bueno, si se traballou algo comparado en comparación co ano pasado, si se traballou algo. Esperemos que agora co tema do cuño lle damos un plus máis á salida da xouba, se empeza a vender un pouco máis tamén aquí no puerto. De cara ao Nadal non se agardan grandes números en Rianxo, xa que priorizan a campaña marisquera no verán en vez de facelo en decembro. Agora o tema da campaña de Navidades, tanto Italia como Portugal, eu penso que xa saben a agullo de marear, están traendo eles o marisco xa en esas fechas puntuales. Nós a campaña de Navidades facémola no verán, máis ben. A concesión abrímola toda no verán, non deixamos ninguna zona xa para Navidades. Eu penso que no verán competimos un pouquiño máis en precios porque vai todo por fresco e non competimos co marisco que ven de fora, que moitas depuradoras traballan con ese tipo de marisco, non sabemos por qué, pero bueno, sabemos que entra moito marisco de fora e baixanos moito os precios a nós. O mes que ven abrirá a campaña do bou de vara. Iglesias agarda que sexa unha boa tempada non só para os pescadores, senón tamén para Rianxo.